Unha semana máis, sexan benvidos a esta nova edición de Contrastes en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, dende o auditorio principal, hoxe reunidos en torno a un motivo que é excelencia, gala, mérito e orgullo dos galegos, que é moi importante, e non só dende un punto de vista espiritual, según cada quen e como crea. Ademais, é moi importante socialmente, culturalmente, económicamente, turísticamente. Falamos do Camiño. E falamos concretamente do Camiño portugués que está de cumpleanos, porque hai 25 anos do, diría, redescubrimento do Camiño portugués, porque é de antes, pero hai unha serie de xente que tivo o mérito de argallar precisamente ese redescubrimento. Eu diría casi que desempolvaron o Camiño de Santiago portugués. Están aquí para falar diso e do que queiran, porque este non vai ser un debate, vai ser un coloquio probablemente moi agradable pola xente que está hoxe aquí connosco, que son, paso a presentarlles, Tino Lores, como estás, Celestino Lores Rosal? Encantado de estar aquí. Moitas grazas, artífice precisamente de ese redescubrimento do Camiño portugués. Anabel Gulías, como estás, Anabel? De novo, benvida, grazas. Concelleira de promoción da cidade de Pontevedra, moi importante precisamente o papel que tivo e ten o Concello de Pontevedra, entre outros, precisamente no desenrolo do camiño das diferentes rutas na que atinxe hoxe o Camiño portugués. A continuación, moi gratamente, presentamos hoxe aquí connosco a Víctor Manuel Vázquez Portomeñe. Aquí con nós o que fora artífice precisamente dese reencontro, logo vostede me corrixirá ou non, dese reencontro de Galicia precisamente con un símbolo tan importante e un motor económico con tanto pulo. Que tal, como está ex-conselleiro Vázquez Portomeñe? Moi ben. E nesta compañía, millor. O artífice de O Pelegrín e de outras moitas cousas, ademais dun hombre moi importante precisamente na recente historia política da nosa comunidade. Sigo. Sigue en activo, dende 1993. Segue sendo o alcalde de Valga, que é unha das vilas polas que pasa precisamente o Camiño portugués. José María Bello Maneiro. Que tal, José María? Benvido. Moitas grazas por estar aquí connosco. Alcalde de Valga, como digo, unha dos hitos precisamente do Camiño portugués. Falaremos tamén do que supuxo e supón este camiño para o desenrolo de moitas vilas, para a fixación de población e tamén o crecemento de novos negocios económicos. E deso ten moito que ver tamén as variantes, as chamadas novas variantes, entre elas Camiño pola Costa. Por eso tamén está aquí connosco Monse Magallanes. Como estás, Monse? Benvida, moitas grazas. Encantado, un placer estar aquí. Moitas grazas. É deputada provincial e concelleira de turismo do Concello de Agarda, que precisamente é unha desas vilas que ven con moi bons ollos as posibilidades que ofrecen estas novas variantes. Bueno, antes que nada, como se leva este 25 cumpleanos, bodas de plata, polo tanto, como se leva este 25 cumpleanos do Camiño portugués? Ten vostede a sensación, Tino Lores, pola parte que le toca a vostede, a aqueles entusiastas de hai 25 anos, que mereceu a pena o esforzo e que as cousas chegaron a bo porto, a bo termo? Sin duda ninguna, sin duda ninguna. É dicir que foi unha aventura que empezamos fai 25 anos, porque nadie en Pontevedra fai 25 anos, cando falabas do Camiño portugués, non existía o Camiño francés, que aquí temos un dos que o puxo en valor tamén naquele momento, xunto con Manuel Fraga, pero o Camiño portugués, pois non. Aquilo foi unha aventura, mereceu a pena, e hoxe dá gusto e é unha satisfacción que o ano pasado pasaran 70.000 peregrinos por aquí. Falar do Camiño portugués e do seu rexurdimento ou do seu redescubrimento é falar tamén, digamos, inherente a falar do que supuxo precisamente o redescubrimento do Camiño como, decía, motor económico, turístico, cultural e de moitas cousas máis para a Comunidade Autónoma de Galicia. A vostede, como foi que se lle ocorreu a vostede e o goberno que participaba vostede en 1993, bueno, antes, en 1991, si mal non me lembro, plantexar esa posibilidade, inventarse, entre comiñas, digamos, esa posibilidade do Peregrín e do Xacobeo? Permítame que empece por saludar aos veciños de Pontevedra, ciudade que eu teño profunda admiración, porque non cabe dúbida que non vai a negar
que é unha verdadeira estatua ao aire libre, a parte bella de Pontevedra. Tanto é así que eu, cada vez que me visitaban personaxes ilustres, ou visitaban a Galicia personaxes ilustres, con motivo do Xacobeo 93, cando non tiña onde os levar, mandábos a Pontevedra e viñan admirados desta capital, que, por certo, foi a maior ciudad durante bastantes décadas de Galicia. E logo despois tamén saludo ao noso presentador, ao noso moderador, encantado, porque noutras etapas nos conocemos, mantimos a amistade, e é o certo, e teño que dicir públicamente que el foi Premio de Comunicación de Galicia, otorgado na miña etapa. Creo que con toda a xusticia. Por lo tanto, non é ningún favor o que se fixo. Logo despois direilles que o Camiño de Santiago é esencialmente historia, de forma que para conocer o Camiño de Santiago, a súa significación, o seu alcance, hai que conocer a historia propia do Camiño de Santiago. Xa non en vano Cervantes dicía que é a nai da verdade, a historia. Pois esta historia a nós mostrounos que aquí viñeran riadas e riadas de peregrinos na época de boiancia do Camiño, que cos seus pés escribiran na difícil xeografía de Europa esa rede de vías inmensa que conflúe en Santiago, en Compostela de Galicia, e, en definitiva, conflúe en Galicia, dándonos a personalidade histórica que significa este elemento e, ademais, o protagonismo tremendo que significa na idea de Europa, porque aquí encontróronse os 4 grandes factores sobre os que se asenta a civilización occidental. Como se me ocorreu a min? Pensando en todo isto, un bon día de Noso Señor, a principios do ano 90 xa, cando se anunciaban públicamente a Exposición Universal de Sevilla, por un lado, os Xogos Olímpicos de Barcelona polo outro, uns no sur, outros no nordeste, en definitiva, unha parte importante de España, e tal, que lle significarían, pois, unha remoción, unha promoción desa parte importante de España. Eu pensei naquel momento que Galicia unha vez máis quedaba abandonada e olvidada, que iso que era injusto e que nós que tíamos que idear algo que vender, algo que fora realmente noso, algo que nos fixera sentir protagonistas como nos sentimos ao longo da historia, e, en definitiva, eu recordo que nunha taberna de Santiago, permítasme que diga que foi así, ademais, diante dunha xerra de viño do Ribeiro, que sempre significa un motivo de inspiración, os meus colegas non mo negarán, aquí presentes, pois preguntei a un colaborador, dixei, vamos a ver, pero non é no 1993 ano santo, aquí compostelano, ti non mo dixeches o outro día. El contestoume que sí, e dixen, pois sobre iso temos que pivotear o lanzamento da historia de Galicia inteira, e, en definitiva, facer de Galicia, pois, unha comarca, unha comunidade autónoma, unha suma parecida ao que vai ser Andalucía e ao que vai ser Cataluña, porque estes dous acontecementos enseñaban o camiño da modernidade a España, eso hai no que reconocer, e eran un aldabonazo nas portas de Europa dicíndolle que nós nos sentíamos europeos por vocación. Galicia tiña a oportunidade de mostrar a súa credencial de ser a meta do Camiño de Santiago, un camiño con esta brillante historia que acabo de dicir. Escribín unha serie de servilletas de papel, unha montoneira, e eso foi o principio do pan xacobeo, do que falarei despois. Bueno, fenomenal, ¿no? Desde logo, a intro fantástica. Ano 1993, ano santo, ano xubilar, primeiro xacobeo con este novo reenfoque. Camiño portugués, non sei, daquela canta xente iría polo camiño portugués? Ninguén, é dicir, que nada. De feito, non nos querían dar a Compostela. Claro. Como se viviu vostede, que é precisamente representante de todos estos 25 anos, e de como se ten vivido todo isto nas vilas? Como se viviu este desenrolo, este crecemento ao longo do tempo, alcalde de Valga? Ben, eu creo que de forma importantísima, non no 93, sino empezamos no 91. Sí, sei, non, sí. A xestión no Concello de Valga neste caso, e por ali, pois, por Valga, pois pasaban pola carretera nacional, era o lugar por onde pasaban a xente que facía o Camiño de Santiago. Moi pouquiña xente era a que pasaba, era moi pouquiña, é dicir que foi de un mérito importantísimo, a visión, neste caso, de
daqui do amigo e ex-conselleiro Vázquez Portomeñe a idea de crear o Pelegrín, non? En aquel momento que coincidimos xustamente, fai un pouquiño, comentábamos da Expo en Sevilla, alá fomos con outra organización, porque por Valga, además do camiño portugués, pois tamén pasa a ruta marítima fluvial. E, polo tanto, dende a ruta marítima organizouse a viaxe dos alcaldes alá. Tamén quixera agora pois ter un momento de recordo para todos aqueles alcaldes que en ese momento traballaron, iniciaron esa etapa no 93, como alcalde de Pontecesures, especialmente de Pontecesures, de Soutomaior, que xa non están aquí con nós, e outros que por diversas circunstancias xa non son alcaldes, non? Pero que en ese momento tamén estábamos un pouquiño loquitos, non? E nos enganchamos a esa idea primitiva de Vázquez Portomeñe na Xunta e aquí de Tino Lores ao frente da Asociación de Amigos do Camiño Portugués, porque creíamos en isto, non? Creíamos de que o Xacobeo, o Camiño Portugués, o Camiño a Santiago, a peregrinaxe a Santiago, pois podía ser un foco, un punto de mellora nos nosos concellos, non? E especialmente como no noso un concello eminentemente rural e diseminado, pois creo que influeu positivamente ao longo durante estes anos e últimamente estáse vendo e estáse comprobando de que foi unha idea moi acertada e, bueno, pois a miña felicitación a estas dúas persoas que están aquí, Vito, por a primeira iniciativa e, no caso de Tino Lores, por recuperar e, bueno, pois eu creo que non é reinventar, porque prácticamente casi non existía, non, o do camiño portugués, e aqueles loquitos que algún nos chamaba, e que anduvemos polo camiño, pois, pintando pedras para señalizar, e algún que outro marco en algunha leira, que tuvemos a sorte de que a señora María non nos veu, porque do contrario, pois, igual nos diría que nos facedes no noso marco. Pois aí estuvemos señalizando o camiño, buscando as alternativas máis aproximadas, digamos, ao que era o camiño real a Santiago, e, bueno, pois hoxe creo que estamos disfrutando de moitísimo peregrino e iso creo que redunda a favor de todos os concellos que están no camiño. Eu diría que a felicitación ten que ser, digamos, recíproca, no senso de todos os que están aquí representados e os que faltan, pero que ten moito que ver, evidentemente, co pulo, con crecemento, con que medrase, precisamente, todas as rutas, non? E o camiño como elemento dinamizador na Comunidade Autónoma de Galicia. Tamén, evidentemente, os representantes das institucións municipais que precisamente aliñamos aquí deste lado do set, do plató. As dúas damas que nos acompañan son moi novas, por lo tanto, hai 25 anos en adiante. Non sei que experiencia tiveron inicialmente de eso que se falaba do Camiño de Santiago, do Xacobeo e da importancia económica de todo iso. Anabel, por exemplo. Cando estaban falando da orixe do Camiño, lembro, sempre que me falan do Pelegrín e da mascota, lembro dúas cousas como se fose hoxe, non? Primeiro, a canción. Ah, sí. A canción do Pelegrín, que eu era, bueno, pois non sei cantos anos tería, pero era moi cativa. Claro. E logo sempre me acordo da canción do Pelegrín e dos pins e de todo ese soporte, non? Que eu teño identificado na cabeza, con un hotel que hai na estrada de Sanxenxo, que ten o Pelegrín precisamente. Sí, na curva de Areas. Na curva de Areas, justamente. E eu paso por esa curva e escoito a canción na cabeza, non falla. Eso quere dicir que, efectivamente, esa primeira idea teve un impacto moi positivo para que xeracións despois aínda recordemos ese primeiro Xacobeo. Lembrome máis doutros, non? Porque cadra moito co momento non que estaba vivindo, algún deles incluso en Compostela estudando e demais, pero sí que é curioso que a min todo o que falades do camiño engadiríalle unha virtude máis, e cadra recentemente que eu estou comprobando, que debe ser un elemento aglutinador de diferentes administracións
para poñernos de acordo en realzar algo positivo, eu creo, sen dúbida, para Pontevedra é un recurso moi valioso, pero estou segura que para toda Galiza e ese posicionamento, non, con respecto a outros países e demais que nos dá o camiño. Polo tanto, eu, a verdade de que son concelleira e comparto sempre continuo, pois, algunha reivindicación xusta ou algunha iniciativa ou algún encontro, pois faime pensar, non, que bo este camiño, que a parte de todo o que mencionaron, pois tamén logra que diferentes administracións nos poñamos de acordo. Monse, para a concelleira de Turismo de Agarda, e particularmente para Monse Magallanes, como foi a primeira toma de contacto e a súa experiencia, precisamente, co que supón precisamente o camiño dende un punto de vista que estamos a analizar? Bueno, ademais de a nivel persoal, non directamente, pero sí na familia, que xa fai moitos anos que persoas vinculadas familiarmente pois decidiron facer o camiño, non? Era un percorrido descoñecido que había que andar a bucear, ao mellor nin sequera había a nivel informático moita información, non chegaba demasiada folletos, non? Era toda unha aventura, non? Chegar aos diferentes sitios, buscar un albergo, buscar un sitio onde poder ir pernotando. Falo de hai xa moitísimos anos. A vinculación máis importante que temos na nosa vila, eu a nivel de Concellería de Turismo, pois é co descubrimento de que polo noso territorio pasaba o camiño portugués pola costa. Xa hai uns anos que se ven traballando nese camiño portugués pola costa e ten un recoñecemento oficial de hai moi pouquiño tempo, non? Abarca desde únicamente do 2016. Pero para nós é moi importante, para todos os municipios por onde discurre ese camiño e o fago extensivo para todos aqueles por onde discurre tamén o camiño portugués, eu creo que é a principal vía de promoción a nivel internacional. Polo camiño portugués pola costa podemos sinalar que discurren persoas que teñen nacionalidades moi diversas, polacas, norteamericanos, japoneses. Bueno, é evidentemente a forma de promoción dun territorio a nivel exterior a máis importante que temos, porque evidentemente os municipios non podemos ter esa presencia a nivel internacional e, sen embargo, a través do camiño a temos prácticamente a diario, porque todos os días están pasando peregrinos de multitude de nacionalidades. Ese é un valor importantísimo que ten o camiño ali por onde discurre. É unha promoción que de outra maneira sería impensable. Por iso é tan importante cuidar o peregrino, atendelo ben e prestarlle cada vez mellores servicios. Para iso creo que estamos traballando todos os que estamos hoxe aquí. Para iso creo que teñen que traballar de xeito coordinada todas as administracións e tamén aquelas institucións non solamente desta terra, senón a nivel de coordinación, por exemplo, tamén coa administración de diferentes comunidades autónomas e incluso coa portuguesa. Temos que ser capaces de entender que é unha vía de promoción importantísima, máis importante que temos e que temos que cuidala e traballar moito para mellorala no futuro. Bueno, pues precisamente da súa intervención hai un par de derivadas moi interesantes que temos que analizar máis adiante. Unha delas, evidentemente, é as chamadas variantes, que o camiño pola costa, espiritual, a ruta Sarmiento, son precisamente complementarias de outras rutas, basicamente do camiño portugués, pero tamén, claro, da necesidade de que o que temos sexamos quen de melloralo. E probablemente eso parte da confluencia. Este tipo de encontros axudan precisamente a confluencia. Señor Portomeñe, vostede chegou a imaginar en aquela taberna tomando aquela taza de Ribeiro coas servilletas e logo ca exposición que faría daquelo o presidente da Xunta de aquela Manuel Fabri Barney, que chegaríamos algún día ao que temos hoxe en día, 300.000 peregrinos no ano 2017 e a trascendencia tan brutal, económica, social e turística que ten o camiño? Vamos a ver, non o podía pensar de ninguna forma, e se digo que sí, sería farol. Tírame un farol. Por que razón? Porque neste mundo eu non conozco a nadie que sea profeta ou adivinho. Eu o que tiña era a esperanza de que efectivamente aquilo que estamos ideando fose o elemento que lanzase a Galicia e que realmente nos puxese nas vías do progreso, que se así é da modernidade. Bien. E certamente, pois, eu recollo opinións das dúas intervintes aquí terriblemente hermosas, as intervencións,
no sentido de que isto debe poñer en común a todas as administracións, efectivamente. Recordo que aquel plan Xacobeo que eu ideei, e que logo despois levei ao Parlamento de Galicia, pois aquel plan foi aprobado por unanimidade de todos os grupos parlamentarios sin excepción. É dicir, todos os grupos parlamentarios tuveron a visión suficiente para darse cuenta que había que poñer os intereses de Galicia por encima dos intereses de cada grupo, moi legítimos, pero en definitiva non eran intereses xerais. E en definitiva aprobaron aquilo por unanimidade. Non só aprobaron o plan Xacobeo por unanimidade, senón que aprobaron a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia por unanimidade, que é un elemento de protección do Camiño de Santiago, e aprobaron por unanimidade a Lei de Protección dos Camiños de Santiago. De forma que eu, vista ese consenso que efectivamente se logrou ali, entre as distintas forzas políticas de disparidades evidentes ideolóxicas, pero que nada tiñan que ver, que cada cual apeaba para encontrar o punto común de encuentro, pois é o certo que entonces multiplicaron as miñas esperanzas de que efectivamente a revolución que o Camiño de Santiago había producido en Europa inteira, porque tiñas en conta que o Camiño de Santiago non é unha suma de vías físicas, non é só un grupo de viandantes que andan. O Camiño de Santiago en Galicia significa a presencia de millóns de personas. Os 300.000 que veñen, que o veñen e que o fan a pé o camiño, evidentemente son a sal do camiño. Eu diría de alguna forma que para min é o máis importante e o trascendente do camiño. Pero tamén é relevante desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social, desde o punto de vista cultural e turístico, a presencia de millóns e millóns de personas que fan o camiño pois vindo en autobús, ou vindo en barco, ou vindo en avión, ou vindo en tren, ou en coches particulares. Eses son os que enchen os nosos hoteles. Bienvenidos sean, encantado. Non sei se respondín á pregunta que me facía. Son os que chama vostede os turigrinos, ou non exactamente? Sí, non? Sí, non? Benvidos sexan. Benvidos sexan, non, por suposto, non temos nada en contra deso. Ao contrario, que veñan moitos. En 1993, vostede e un grupo de personas, basicamente aquí de Pontevedra, pero tamén do norte de Portugal e de outras vilas e urbes polas que transita o camiño portugués, bueno, 1993 non, 1991, cando xurde precisamente o Xacobeo e todo o programa, etc. Que se atopan? Porque supoño que do que temos hoxe en día non había prácticamente nada, e como decía o alcalde de Valga, había que prácticamente pintarlle o marco a señora María e que non se enterara. Non había sinalización. Non había sinalización, non había nada, non había nin camiño. É dicir que en moitos casos, e como ben decía o alcalde de Valga, temos que inventarnos un camiño, porque claro, nos seguíamos as pautas da Vía Romana, e a Vía Romana en moitos lugares, concretamente desde Caldas a Valga e a Padrón, vai por debaixo da Estrada Nacional 550. Sí, do que é na Nacional, claro. Non podíamos levar por aí o que era onde se fixera a ruta do Arcebispo Malvar, e entonces nós aí o que fixemos foi poñer paralelo o carón da estrada, porque senón non era posible. E claro, entonces estábamos inventando o camiño, ¿no? E no caso, por exemplo, aquí, que ainda onte iba por aí polo camiño, polo Castrado, aquí no caso do Concello de Pontevedra, pois non podíamos pasar, había chego de agua, e onde podemos pasar co coche, non? Esta modificación que se fixo tan grande de non poder pasar porque había agua, non había camiño, estaba todo anegado con agua, con maleza, pois se limpiouse e se poden pasar os miles peregrinos, como onta tarde pasaba un peregrino alemán que tuvo ocasión de saludar. Efectivamente. Pero era un traballo prácticamente dende a nada, non? É a sensación que teño, é a lembranza que eu teño, ademais. Era de nada, e ademais era totalmente voluntario, co meu coche, para pintar, e con o coche dos amigos e dos amigos do camiño, que íbamos marcando as flechas amarillas, porque, bueno, ademais, o camiño portugués, así como o camiño de Santiago, o camiño francés sí estaba perfectamente recoñecido, non había ningún problema, e no caso do camiño portugués, bueno, era como... Estaba esquecido, ¿no? Estaba esquecido de decir, bueno, que me estás contando? É dicir, que o camiño de Santiago non é este, é dicir, tú estás inventando aquí unha cuestión e eu sabía que non era verdad, non? Porque eu xa fixera o camiño pola estrada, porque non había camiño, pero pola estrada nacional, pois nada menos que no ano 1965, non? E entonces o camiño existía ese camiño de moitos séculos anteriores, pero que non había ese camiño polo físico que estaba aí na historia, que estaba esquecido, e que non recuperamos algúns tramos, ¿no?, que había
de calzada romana aínda, subindo Canicouba, o tramo pola parte de abaixo da saída de Pontevedra, que despois recuperamos, por exemplo, o itinerario do Pai Sarmiento, que baixaba por aí, que viña da Portela. Bueno, entonces foi a maneira de ir traballando, pero que foi un traballo moi difícil, e a veces, como dicía tamén o alcalde de Valga, pois incomprendido, porque a xente pensaba que estábamos ali a facer cousas raras no camiño, que toleaban, e que, bueno, que tiñamos que pasarlle por, non podíamos ir polo camiño, tiñamos que pasar por debaixo das viñas ou por riba das leiras, e a señora decía, pero vayan por outro lado que me están estropeando. Pero, claro, ese era o traballo que hasta o 99, que é realmente cando se fan os albergues e cando se recupera ben o camiño, antes era pois a axuda dos alcaldes que tanto temos que agradecer aos amigos do camiño, porque é o de Valga, pero efectivamente estaba o de Tui, estaba o de Porriño, estaba o de Redondela, o de Sotomayor, que tamén en esa peregrinación nos recibiron todos os alcaldes e todos entusiastas co camiño, e porque creímos nesa idea e chegamos ao que é hoxe, non? E, por tanto, pois, naquele momento non había nada e hoxe hai un camiño feito. Estamos a falar de 25 anos do camiño portugués, 25 anos dende o Pelegrín e aquel Xacobeo no 23, e levamos 25 minutos de programa. E teño que facer a primeira pausa publicitaria. De seguido continuamos. Seguimos en Contraste, segundo bloque deste programa que hoxe adicamos aos 25 anos do camiño portugués, que está a cumprir os 25 anos dende o Pelegrín. Lembran o Pelegrín? O Xacobeo no 23, aí arranca precisamente este reenfoque da importancia, da trascendencia que ten o camiño entre nós. E non estamos a falar só, que é evidentemente moi respetable, dende o punto de vista espiritual. Estamos a falar tamén dende o punto de vista cultural, económico, social, turístico, e incluso tamén como dinamizador de eventos culturais de gran trascendencia. Tivemos unha época absolutamente dourada de grandes concertos musicais. Penso que algúns dos que estamos aquí fomos a algunos deses concertos, precisamente, que marcaron toda unha época. Bueno, antes de seguir por aí, por esa vía da lembranza e pasar o presente, que temos que falar do presente e temos que falar do futuro do camiño, quería que miraran e escoitaran a enquisa que fixemos entre cidadáns en Pontevedra hai unas horas a propósito do que perciben da trascendencia do camiño entre nós. La gente pasa, compra, come, en fin, conoce la ciudad para poder hacer una referencia. Yo el camino, tanto sea el portugués como cualquier otro, creo que es por donde pasan, que eso tiene que generar riqueza. Hombre, yo algo sí, porque desayuno mucha gente que está haciendo el camino, por lo menos por la mañana los tengo vistos desayunar. Entonces yo digo que algo dejarán. Si te refieres a compras en los comercios, ahí ya no lo sé. Bueno, se les podía tratar mejor, porque yo creo que es verdad que yo vivo en Caldas y hay muchísimo movimiento de peregrinos. Gracias a eso el pueblo tiene más vida y en algunos sitios no se les trata demasiado bien. Sí, se les cuida mucho, durante todo el camino además. Hombre, yo creo que a Pontevedra muchísimo, porque viene mucha más gente. Y hay aquí muchos sitios para los peregrinos y todo, y siempre dejan economía. Pues sobre todo mucho turismo, con lo cual eso se traduce en dinero y por supuesto por conocer un poco más la ciudad y Galicia en general, claro. Hombre, yo me imagino que sí, que se ha puesto de moda y ahora es como está levantando las zonas donde suelen pasar los peregrinos, ¿no? Que se lo digan a Sarria, por exemplo, así, por citar un só caso absolutamente representativo. Hai moitos máis, Víctor. Bueno, pues xa que estamos en estas, imos citar o recentísimo informe de difundir tanto a Xunta de Galicia como a Universidade de Santiago de Compostela, que pon su liña, entre outras cousas, que o impacto económico que xeneran os peregrins é moito maior en proporción que o producido polo turismo convencional. Unha das conclusións do informe é que o camiño contribúe a fixar población, importantísimo, que está caendo precisamente na nosa terra, ¿no? En materia demográfica. Fixa poboación nas vilas do rural, polas que cruzan estas rutas, tanto a portuguesa como outras, a xenerar
negocios, albergues, establecementos para atenderlles e, polo tanto, a xenerar riqueza. Importantísimo. Supoño, paso a falar en tempo presente, da trascendencia e importancia que ten precisamente este, por exemplo, en dous concellos de población pequena, como é o caso de Agarda e de Valga. Monse e José María, para ambos os dous. Evidentemente, nos temos a nivel local constatado a aparición incluso de novo tipo de negocio. Estou falando de lavanderías industriais que teñen un importante número de usuarios a través dos peregrinos. Estou a falar tamén de algo que é tan importante como é a ocupación hoteleira en temporada baixa. Hai moitos peregrinos que non queren pernoctar nun albergue, e temos albergue municipal, senón que prefiren pernoctar en hotel, en temporada baixa. Así nos lo transmiten diferentes establecementos hoteleiros e tamén é moi importante a nivel de restauración. Xa digo, hai unha serie de novos negocios que están xurdindo e tamén permite, sobre todo en temporada baixa, ter ocupación a nivel hoteleira. Polo tanto, é algo que temos que cuidar, xa digo, de cara ao futuro, temos que darnos conta da importancia que preciso hoxe en día xa cuidar, prestar servicio de calidade aos peregrinos que veñen hoxe en día para seguir incrementando e tendo ese turismo de calidade que dende logo é este camiño portugués pola costa. Para o Produto Interior Bruto local de Valga ten que ser importante, supoño, o caudal a chea de xente que fai o camiño, non, alcalde? Sin duda. O feito de atraer a un grupo de xente que non é habitual que pare en Valga, a suma sempre é positiva, non? E para todo tipo de negocios, non? En este caso, pois, especialmente onde máis se benefician directamente e automáticamente é os da alimentación. Eses son os primeiros que se benefician do paso por Valga do camiño portugués. Agora, tamén, dende o ano 2012 que está funcionando o albergue municipal, pois máis, non? Porque aí xa é unha referencia de que en Valga existe un punto oficial donde poder acoller, non? Donde hai lavandería, donde hai incluso se veñen con bicicletas donde guardar bicicletas, un local ao lado donde pode haber charlas, etcétera, etcétera, non? E, sin duda, influye positivamente no que é no Concello de Valga, non? Moi positivo. Dentro do Concello, o que se está tratando é de atendelos o mellor posible. Neste caso, nós temos un grupo de protección civil que están durante todos os días atendendo aos peregrinos, recolléndose. Así temos tamén nos resultados de peregrinos que pasan por Valga e onde podemos apreciar que pasan de todas as partes do mundo, pero de todas, non? E aí se recollen, non? Ao mesmo tempo que en algunha ocasión tamén lle fan esas primeiras curas de atención, non? Das as ampollas, as típicas ampollas que hai, etcétera, etcétera. Creo que é importante, así como creo que é tamén, volvendo á primeira parte do que falamos, de o entendemento entre todos os organismos oficiales, non? Creo que o camiño portugués foi un dos e o Xacobeo, porque foi o que iniciou eso e o que nos levou a todos os concellos dos ideales que fose, porque nós fomos durante 8 anos, os primeiros 8 anos independientes, e aí había independientes, agora somos do PP, PP, PSOE, BNG, eran os gobernos que había en ese momento, e non mirábamos en absoluto o que é os nosos ideales políticos, sino que tiñamos un fin común todos, de que era mostrar a solidaridade e intentar respaldar e apoiar e mellorar o servicio a todos os peregrinos, porque eso iba a redundar en beneficio de todo Galicia, da imaxen que podemos dar ao exterior e ao mesmo tempo, pois eso, nos propios nosos veciños e intentamos tamén inculcar aos nosos veciños dun bo servicio nos comercios e nas tendas onde foron os peregrinos, non aproveitarse deles, sino todo o contrario, acollelos ben, para que esa publicidade a foran impartindo polos seus países onde foron. Poderíamos decir que o camiño vertebra e que ademais é transversal no senso de que
pode unir ou pode reunir, como o que ocorreu precisamente no inicio de todo isto no Parlamento de Galicia, coas diferentes forzas políticas que había, e ocorre hoxe en día cas diferentes administracións con diferentes gobernos de diferentes signos políticos, pero temos tamén o exemplo de Pontevedra, que frente a dous vilas de tamaño pequeno, como pode ser a Garda e Valga, ten outra dimensión, pero ten tamén unha percepción moi importante da trascendencia que ten precisamente o camiño na actualidade, Anabel Gulías. Nese senso, que sensación ten vostede da importancia hoxe en día económica que presenta o camiño portugués para Pontevedra? Que o camiño portugués é un recurso para a cidade a moitos niveis. Falábamos dos beneficiarios directos, non? Pois efectivamente tendas de alimentación, hostelería, non? A hostelería, nas múltiples reunións que eu teño con eles, sempre nos din que se nota moitísimo a influencia dos camiñantes do camiño. E logo nos hotéis, pero quería aportar un dato, non? E eu creo que, en parte, bueno, Pontevedra a niveles turísticos crece a unha moi boa velocidade, incluso por riba da media de Galiza. Eso ten que ver con moitos factores, pero sen dúbida un deles é o camiño, non? E é tanto así que a iniciativa privada pois é consciente, non? E o ve como unha oportunidade. Eu recentemente daba unha rolda de prensa na que daba conta de 6 ou 7 establecementos hoteleiros, 7. Vale? Nunha época que, bueno, algúns din que salimos da crise, pero teño as miñas reservas, nunha época complicada na que sí se ve como un nicho de emprego, non? Porque o camiño, e a parte da potencialidade, do turismo e todo isto, eu tamén creo que foi e é un xerador de emprego, non? E unha cuestión a ter en conta. E dende Pontevedra eu sei que todas as administracións, e me consta que todos os anteriores alcaldes apoiaron esta iniciativa, e moi especialmente constame o esforzo do alcalde de Miguel, que sempre creeu no camiño portugués e sempre creeu que era necesario apostar por el, porque xa non é unha cuestión de beneficio económico, social, cultural, que tamén, sino que é unha forma de ensinar a nosa cidade, non? Pois se antes o conselleiro, o exconselleiro, falaba de que os traía a Pontevedra, para nós é unha forma de manifestarnos no mundo, non? E de que a xente se achega a coñecer pois a cidade, que sexan acollidos e que, en definitiva, non, pois que aporten tamén a esta cidade. Porque uno dos datos que poñía de manifesto, e a pregunta para ambos os dous, Tino Lores e Víctor Vázquez Portomeñe, é que o peregrino ven, se estrease, repite, tripite, e logo tamén acude como turigrino, xa non como peregrino, sino como turigrino e a coa familia. De aí a trascendencia económica da súa, de que medre precisamente o seu número cada ano. Sí, o camiño fundamentalmente o que é poñer no mapa as cidades por onde pasa. Entonces trae eses peregrinos que veñen, como facía outro día, falábamos pois, xente que ven de Alaska ou de Xapón, que, lóxicamente, ali non está no mapa nin Valga, nin Pontevedra, pero sí está o camiño, está o camiño de Santiago, eles veñen, ven que hai albergues, veñen aquí, e visitan, marchan moi contentos, por exemplo, de sitios como Pontevedra, que lles encanta, porque é unha cidade peatonal, unha cidade onde poden disfrutar, aparte de toda esa cultura e ese casco antigo tan fermoso que temos, e despois repite, porque hai xente que lle gusta moito isto do camiño, e despois volven con ese retorno de ya, pois coas familias a visitar esas cidades, a comer pois un bo marisco, ou tomar un bo viño albariño, ou, en fin, a disfrutar da nosa terra que ten moito que decir, non? E, por suposto, eu aí teño que agora sei que falou de Miguel, pois do alcalde de Pontevedra nos últimos anos, que realmente se volcou co camiño portugués e que tuvo esa iniciativa, non, de nombrarme simbólicamente conselleiro do camiño portugués, que debe ser o único que hai no mundo. É dicir, vostede é o concelleiro número 26, sí, o primeiro concelleiro na sombra, non? Sí, aí, ad látere. Concelleiro 26 na sombra. Porque, ademais, como tal, envíame cando hai, máis é curioso, porque calquer persona que chamo ao Concello de Pontevedra preguntando algo do camiño, sea de calquera administración,
desde a alcaldía daño o meu teléfono, non falo con Celestino Lores. Entón, claro, evidentemente, por parte del un acerto, porque, lóxicamente, pois eu non vou a estar en contra da miña cidade, por algo tamén me fixo ciudadano de honra deste concello, e entón non vou a falar mal de Pontevedra, me faltaría máis, non? E entón, tampouco do camiño. E despois, por eso, sei desa inquedanza con el, e de unha frase que le repetía moito, que ven a conto con isto, que é que ti non é quen nos une. É dicir, eu xunto os concelleiros dos distintos grupos municipais, pois nunha reunión ou unha chiquita, pero veñen todos se eu os chamo, non? Entón, ele dicía que, efectivamente, é a prova, a mostra máis exemplar de que, efectivamente, o camiño une, porque a veces nuns debates destos de políticos que teñen outros rifirrafes, cando é a hora do camiño, pois todo o mundo se une e fala do camiño como algo positivo. Eso creo que é unha gran cousa. Eu quería incidir precisamente con Víctor Vázquez Portomeña na transversalidade e a capacidade que ten o camiño, como decía este informe da USC e da Xunta de Galicia, de xenerar emprego, de xenerar negocios e de fixar poboación, porque temos exemplos dabondo, pero hai algúns que son especialmente subliñables. Eu decía, Sarria, que coido que a vila galega onde máis hotéis creáronse nos últimos anos, precisamente vencellado absolutamente o pulo que ten o camiño. Pero tamén está o exemplo de Pedrafita do Cebreiro, que era un sitio especialmente complicado, e que ten aí un enorme resorte económico. E moitos máis, seguramente, que vostede, con a súa longa experiencia, coñecerá e podrá valorar. O camiño certamente ten algo especial, estamos todos de acordo. Ten misticismo. Probablemente o afán de superación humana, o esforzo e a solidaridade e a amistade que con frecuencia se atopa no camiño, todos esos son virtudes que se lograron a través do que se chama a promoción. A promoción. Falabas das ciudades, aquí o presidente, falaba das ciudades que se puxeron no mapa. Eu que intentaba poñer no mapa co Xacobeo era a Galicia inteira, no mapa de Europa e no mapa do mundo. É dicir, tratar a Galicia como unha ciudad única. Por iso eu falo, e cada vez que falo de Compostela de Galicia, non falo de Santiago de Compostela, senón de Compostela de Galicia. E isto foi fruto da promoción de vender a Galicia, créaseme de corazón, pois con unha comunidade con patrimonio cultural singular, unha comunidade de paisaxes insólitos, culinariamente insuperable, que aquí se citou, hospitalaria e cordial, que o somos, históricamente o somos, aprendemos nos 7 mares do mundo, na pesca, e nos camiños de emigración, e meta en definitiva do camiño máis emblemático dos homes, que era o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago, que, por certo, foi declarado Patrimonio da Humanidade, Patrimonio Universal da Humanidade. Foi o único camiño declarado hai poucos anos, que agora o cumano, este camiño sintoísta japonés, que eu percorrín parcialmente, tamén estuve no Japón, facendo a promoción. Sí, naturalmente. Vamos a ver, estuve nas ciudades, estuve reunido con tour operators, con agencias de viaxes, pero a centenares, en Alemania, en Francia, en Italia, en Inglaterra, en Estados Unidos, en todas partes. Eu non sabía falar o idioma deles, pero había unhas intérpretes hábiles que se traducían, vendendo o país, pois, en fin, como o que é. O país merece a venta que eu lle estaba facendo sinceramente. Iso é probablemente as consecuencias, pois estamos agora advertíndoas e gozándoas, efectivamente, destas presencias aquí. Visitan nos 177 nacións da Terra, 177, das 204 que existen. Vamos a por esas que nos quedan, e ainda. Visítanos todo España. Vamos a ver, eu recordo que na promoción pensaba na iniciativa privada, é dicir, no que era a animación, a iniciativa privada. Nos creamos un grupo de universitarios que andaban polos pueblos adiantes, conectando coas autoridades locales, naturalmente, cos empresarios que tiñan alguna vocación de construir algo, etc., meténdolles no ánimo, no espírito, o afán de creatividade, fose de casas de turismo rural, fose de outro tipo de negocios.
efectivamente, eso se logrou, porque eu, se ben construín como 20 albergues, o certo é que agora non é necesaria a actividade da administración, salvo algún caso excepcional. Pero senón non é necesaria porque agora, afortunadamente, esa iniciativa privada despertou. E falábaseme dos exemplos, eu conecto con isto, cos exemplos de Piedrafita do Cebreiro, por exemplo. O Cebreiro é a gran milla de ouro de Galicia, pero non do Camiño, senón de Galicia. Hai pouco salía un paisano nunhas declaracións dicindo aquí a casa máis ruín non lle venden a vostede por 1 millón de euros. Convertir o Cebreiro nun burgo medieval, que é o que é agora na actualidade, os que conocen o Cebreiro pois saben que non estou inventando nada, é un burgo medieval, pois convertirlo neso, querido presidente, ti non sabes as visitas que me ocasionou o asunto, e convencer a aqueles meus amigos, que agora son todos, de que tiñan que vender as súas vacas e destinar as casas a outro tipo de actividades, que efectivamente as destinaron. Hoxe están todas restauradas, é un verdadeiro vulgo medieval. A fortuna que ganan, eu non o vou a dicir primeiro porque non a sei, e segundo, e Montoro ten oídos en todas partes, non. Mellor non. Víctor, unha cousa, falando da promoción, é unha pregunta aberta para todos, porque supoño que, eu decía antes, a todos nós hai 25 anos, algúns menos, pois fomos a algúns desos concertos. De quen foi a idea, tamén vosa, tamén súa, de unir, de utilizar, de empregar como estrategia precisamente para esa promoción o tema dos concertos, porque vivimos unha época absolutamente dourada en Galicia de grandísimos eventos musicais. Aquí pasou prácticamente o top da música internacional. Non só foron concertos, e non só beneficiaria foi... Pero eso tiña moita chegada, Sí, pero eu recordo en Vigo que alguén dixo, e eu insistín que había que o facer, organizar pois un concerto coas 9 sinfonías de Beethoven, con 3 orquestas extraordinarias, ao parecer de renombre entonces. Alguén me dixo, non te vai escoitar nadie. En Vigo había no parque de Castrelos cerca de 25.000 personas cun silencio religioso, escoitando as 9 sinfonías de Beethoven. Bueno, eso é por poñer un exemplo. Pero daquelas, os concertos, eu chamolle máis cousas, non é só musicales, senón era o entendemento con asociacións deportivas, asociacións culturais, asociacións das mulleres rurales, que aquí en Pontevedra había unha federación de mulleres rurales, que agora, desgraciadamente, me parece que non funciona, pero que chegou a ter 12.000 afiliados. Non sei se no teu concello había alguna ramificación tamén. E eran promotoras de todo isto, eran divulgadoras do Xacobeo, e con esas infinidade delas, eu recordo con unha gratitud enorme, non só ao Parlamento de Galicia, senón aos hosteleiros de Galicia, créeme de corazón, porque en número 2000 e en 2 actos distintos xuraron un decálogo diante de min, pois declarándose a faz máis visible, máis presentable de Galicia, porque é a primeira con quen se atopan os peregrinos. Evidentemente. E entón era necesario que eles foran os embaixadores de Galicia frente aos visitantes, aos turistas, aos peregrinos, frente a todos. E recordo con enorme gratitud aos embaixadores de España no estranxeiro, aos centros galegos, asociacións do Camiño de Santiago, que entón xa existían non só españolas, senón estranxeiras. A todos estes foron un grupo de promoción extraordinario. Home, si queredes, durante 2 minutos digo, fíxate ben que constituímos con 5 comunidades autónomas unha comunidade de traballo con uns estatutos aprobados nos parlamentos das 5, en cuyos estatutos se dicía que todas en común íbamos traballar en favor do Camiño de Santiago. Logo constituímos o Consello Xacobeo, do que formaban parte 8 comunidades autónomas, 5 ministerios. Por certo, o goberno de Filipe González portárase magníficamente, comprensivamente e sensiblemente co Xacobeo, que as nosas iniciativas e que as Cortes Xerais que se moveron, etc. Pero estas 8 comunidades autónomas agora xa son 9. Tamén Cataluña está dentro, a pesar de que la quer estar fora, a la ela. Pero, en fin, eso non me meto, pero quero dicir que Cataluña está dentro. E eu creo que deben entrar tamén Andalucía e deben entrar tamén Extremadura, que dei arranca a Ruta da Plata. Bueno, e de alguna forma lle había que dar presencia a Portugal, e isto é evidente, non entendes? E a meu criterio, todas as comunidades autónomas de España, porque todas nos emiten os seus ciudadanos que veñen aquí a Galicia. E ti falabas, por exemplo, de Piedrafita do Cebreiro. Faloche de outro exemplo. Porto Marín. Porto Marín ten 570 habitantes a vila. Non se parece a Pontevedra nin a Guardia.
570 habitantes, ten unha oferta de 1.500 camas, 3 hoteles e incluso casa de turismo rural. Palas de Rei ten máis de 1.500, ten 700 habitantes na vila, ten máis de 1.500 camas de oferta, 13 casas de turismo rural rodeando o concello e hoteles incluso un de 5 estrellas. Pois esas son as consecuencias do camiño. Benvidas sexan e que sigan. No seguinte bloque vou preguntarlles por o futuro. Vou preguntarlles, por exemplo, se é necesario ou non, se compre ou non, outro albergue en Pontevedra, Anabel, Tino, pero tamén como debe de crecer, se é seguro, se non é seguro. Desgraciadamente, es decir, afortunadamente polo camiño pasa moitísima xente e non pasou prácticamente nada, pero tivemos un desgraciado suceso hai unos anos. Afortunadamente non tivo unha repercusión negativa, pero é certo que de cara a este ano e os seguintes e de cara a 2021 quérese acentuar precisamente a importancia da seguridade. Temos que ter esa garantía, non? Entón, falaremos de todo iso no seguinte bloque de Contrastes, que será xa o último, de seguido aquí, en Canal Rías Baixas. Como ten que medrar o camiño? Como ten que ser a promoción cara ao reto do 2021, que está aí prácticamente á volta da esquina. Lembrolles que estamos a falar hoxe aquí, en Contrastes, dos 25 anos do Camiño Portugués, dos 25 anos do Pelegrín e daquel Xacobeo 93. Estamos falando con Tino Lores, Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, Anabel Gulías, José María Bello Maneiro e Monse Magallanes. Entramos nos últimos 25 minutos, así que hai que aproveitalos a tope. Para empezar, antes que nada, unha das posibilidades, pregunto precisamente a este sector, o sector municipal, unha das posibilidades ten que ser seguir a aposta das variantes, sexa Camiño pola Costa, variante espiritual, Ruta Sarmiento, é unha das posibilidades, pregunto, Monse Magallanes, na parte que le atinxe. A verdade é que o Camiño Portugués pola Costa está medrando dun xeito moi importante, é dicir, nos últimos tempos, hai estadísticas xa do ano pasado, 2017, que mostran unha cifra moi importante de crecemento respecto do ano anterior, e neste momento estamos xa medrando por riba, duplicando, triplicando, cuadriplicando as cifras que de camiñantes que fixeron ese camiño o ano pasado. Por lo tanto, é certo que dicíades fai un rato, non, de que os peregrinos fan un camiño, discurren por un determinado camiño, pero ano a ano van facendo novos camiños, e ao final o que o camiñante busca é precisamente esa diversidade que lle poden ofrecer os diferentes camiños que discurren ata Santiago. Niso eu creo que hai que traballar en ofrecer a esas variantes o peregrino, en darlle cada vez mellores servicios, en ir procurando a promoción destes novos camiños. Hai que recordar, fago un pequeniño inciso, porque a Diputación de Pontevedra, que tamén represento, bueno, pues está facendo unha importante labor de promoción. Dentro de moi pouquiños días se vai ir unha delegación ao Porto precisamente para promocionar a campaña Somos Historia, e dentro desa divulgación, desa promoción en Oporto, se vai falar do Camiño Portugués e do Camiño Portugués pola Costa. Temos que ter en conta que Portugal e o Porto é unha importante fonte de entrada de peregrinos cara a Santiago, e podemos falar tamén da importancia que pode ter dentro desa promoción dos diferentes camiños a labor que se fai dentro da mesa do camiño da Deputación de Pontevedra, donde se aunan e se reúnen todos os integrantes, todos os concellos polos que discurren os diferentes camiños, e a partir de aí se pon en coordinación e se pon en relieve todas as problemáticas que pode haber para ter un pouquiño máis de forza e trasladarlle ás diferentes administración deste xeito. Queremos ir traballando para que esa importante cita que temos no 2021 podamos falar de que eses camiños a Santiago son todos en rutas perfectamente seguras, e cara aí hai un traballo importante que seguir facendo para que os peregrinos non discurran por carreteras, por arcéns, senón que teñan unhas perfectamente diseñadas eses camiños seguros
para garantizar precisamente un tema tan importante como é a seguridade. Eu creo que aí hai traballo por facer e temos que ir da man de todas as administracións traballando para conseguir nese 2021 ter eses camiños totalmente seguros. A parte que atinxe a Valga e outras vilas de tamaño pequeno ou medio que están precisamente no percorrido do camiño portugués, que deberes hai que atender de aquí ao 2021, alcalde de Valga? Ben, eu creo que o que é para este ano, creo que este ano, malo vindeiro, está previsto por parte da Dirección Xeral de Turismo pois o acondicionamento en distintas zonas do camiño, de distintos puntos do camiño, entre eles o Concello de Valga. Eu creo que é importantísimo que sigamos indo da man, que a Asociación de Amigos do Camiño Portugués, neste caso a Diputación Provincial, e o responsable da Xunta de Galicia neste momento é a Dirección Xeral de Turismo e os concellos, por suposto, que haxa un entendemento xeral. Os concellos coñecemos perfectamente todos os problemas que pode haber e onde se debe de actuar. Entón, eu creo que aí nos debíamos de volcar todos para mellorar o camiño, garantizar a seguridade, que é o primeiro que hai que facer, e na atención, o que vimos dicindo tamén aos arredor do camiño, sin duda, son moitos comercios, moitas tendas do que falamos, e ademais do albergue, pois, como se comentou aquí, dende esas datas foron moitos, en Valga creo que son 6 casas de turismo rural as que se abriron, non só os peregrinos que veñen facendo a pé o camiño van ao albergue, sino que, como saben, que en ese punto pois hai unhas casas de turismo rural por reserva, incluso a min constame que dos propietarios desas casas de turismo rural en contacto por teléfono vanos a recoller a ese punto onde chegan, a leválos e despois volven a leválos outra vez ao día seguinte para que retomen o camiño a Santiago. Por lo tanto, eu o que entendo é que cada vez máis debemos de esforzarnos para olvidarnos de ideales políticos e traballar todos, porque o importante ao final, o resultado é positivo, vai a ser positivo ou negativo para todos, e entón traballar todos na mesma línea, e na línea de cuidado permanente co peregrino, para que esa imaxe que lle damos ao longo do camiño que sea o máximo de positivo posible, para que esa é a publicidade que temos nós, non? E aí, no seu momento, Vázquez Portomeñe puxo no mapa do mundo a Galicia. A nosa responsabilidade agora é manter eso e manter vivo esa garantía e esa seguridade que durante o camiño, e debemos de contar non só, falamos de turismo, sino co goberno central tamén, a nivel de seguridade. Se se vai a masificar, se vai a ser moitos os peregrinos, necesitamos tamén que haxa seguridade, que haxa garda civil, que haxa policía, e que se vexan pasar polo camiño a cabalo ou como sexa, pero que todos os organismos oficiales que estén aí, que vayamos todos da man, co fin de deixar esa imaxe que a todos nos interesa que sexa posible. Está claro que hai traballo de abondo e hai que traballar de arreo precisamente para cumprir cos obxectivos que están a establecerse, que son moi ambiciosos, porque, se mal non lembro, o teito estaría posto nos 5 millóns de turistas para a Comunidade Autónoma de Galicia e o medio millón de peregrinos no que atinxe o camiño. No caso de Pontevedra, Anabel, precisamente vai coincidir, e logo falo precisamente das necesidades, se están suficientemente atendidas ou non, ou habería que pensar nun segundo albergue, como alguna das forzas políticas da corporación xa puso en riba da mesa, pero antes que nada, vai coincidir tamén coa inversión do plan DUSI, a posta en valor precisamente das iconas do camiño, o seu paso por Pontevedra, que é a Ponte do Burgo, non? A Ponte do Burgo e tamén o Orgullón, é dicir, para nós é importante que a cidade corresponda, verdade, coa calidade, coa excelencia da que estamos falando. E por iso que si se decidiu investir fondos na millora de infraestructuras e arranxo de rúas pola que percorre o Camiño de Santiago. Mais eu non me resisto
insisto, a dar unha pincelada sobre cara onde debe ir o futuro neste marco xeral, non? E para min o futuro debe ser a volver a poñer de novo o camiño na xenda política. E poñer o camiño na xenda política implica recursos orzamentarios, necesita acordo político, necesita consenso político e debemos todos facer ese esforzo por poñelo na xenda política para que no 2021 realmente esos compromisos dos que falamos pois se poidan convertir en realidade. E sobre a pregunta do albergue, bueno, é claro que é insuficiente as prazas que oferta o albergue 56, ¿no? O albergue da Fundación Amigos do Camiño. É completamente certo. Afortunadamente, son moitos os hotéis os que están cubrindo. E en algún momento se podería pensar que era necesario duplicar ese esforzo facendo outro albergue da Xunta de Galiza ou xestionado dun xeito público. Pero eu, como acabo de dicir, tendo en riba da mesa 7 iniciativas privadas para albergues, agardaría, e así yo trasladei a forza política que lle pedín que retirasen a moción e así o fixeron, primeiro, porque o equipamento do que falaban, a zona da que falaba é zona verde e aí non se pode construir, e logo que é un obstáculo bastante importante, e segundo, para ver como que o que acontecía nestes 2 anos con esa oferta privada, non? E logo, o tema da promoción, dende o Concello de Pontevedra, parte das obras físicas, tamén fixemos un esforzo e eu quero recordar a presencia precisamente do presidente da Fundación Amigos do Camiño na primeira misión comercial de Pontevedra a México, onde tivo un papel esencial, non só porque iba da nosa man, tamén coa Mancomunidade do Salnés, entidade coa que o Concello de Pontevedra colabora para promover non só o camiño, senón os roteiros do país Sarmiento e a variante espiritual, porque é necesario ese consenso de veras, e sí que foi fulcral o papel do camiño portugués e o interese que espertou por numerosos inversionistas mexicanos que se achegaban, neste caso a Tino, para preguntar como se podía chegar. Entonces, para nós é moi importante traballar, pero insisto, o máis importante é que ese camiño volva a estar na xenda política. E sin eso, Vota de menos que non está. Voto moito de menos un plan, voto de menos unha inversión seria en materia de seguridade, xa non só polo camiño, porque estamos falando unha cuestión de vidas, e iso a mí me parece que é un tema serio. Varias cuestións, para Tino Lores e para Víctor Portomeña, o hilo precisamente do que estamos a escoitar. Primeira delas, albergue. Sería necesario un segundo albergue ou a vista precisamente das iniciativas privadas que están a medrar, non só en Pontevedra, sino ao longo do camiño? Sería unha barbaridade. Lembra vostede o último debate que tivo aquí precisamente con ese asunto? Concordo perfectamente co que di Anabel, se non podía ser outro xeito, creo que falamos moito sobre o camiño, que hai que ver un pouco cal é a iniciativa privada e ver se tamén se adapta esa oferta de iniciativa privada ao bolsillo dos peregrinos, non? Porque a mí preocúpame, é certo que hai un grupo de peregrinos, os chamados turistas, que poden pagar e que poden ter e que poden disfrutar e poden ir a un hotel ou unha pensión con un certo nivel, pero hai outros que non. O sea, hai outros que nós temos o albergue cheo, por exemplo, vamos poner unha data, o 15 de agosto a 1 da tarde, nós temos o albergue cheo e 150 peregrinos á porta. Entón, claro, non van porque non hai, claro, non é o mesmo pagar 6 euros por dormir que pagar 15 ou 20 ou 30. Entón, claro, son ademais un perfil de peregrino que é un perfil de peregrino de xoven, un perfil de peregrino de xente pois que non ten recursos económicos e que, bueno, ao mellor ese camiño que están a facer repercute como as súas vacacións, a súa maneira de pasar, entonces disfrutar. Vamos a facer o camiño, e con facer o camiño, pois, veñen de Madrid ou veñen de outro lado e xustifican esas vacacións, incluso no seu entorno inmediato. As alternativas así provisionais, tipo pabellón de deportes ou pabellóns tal, é un recurso... É un recurso, pero é un recurso ademais
ti. Sí, sí. Cando estamos falando desta iniciativa privada, os proxectos que agora mesmo están en riba da mesa, e daí a explicación do Concello, é de toda índole, dende albergues e os chamados hostels, albergues a un nivel económico, ata apartamentos turísticos, até infraestructuras un pouquiño máis máis caras, non, para entendernos. Que non estamos a pensar que, como falaba antes tamén o alcalde de Valga, de cara que ao 2021 nos vamos a duplicar. É dicir, se nós ahora temos 70.000 peregrinos, as previsións son que para o ano 2021 teamos 140.000 peregrinos. Eso supón moitísima xente. Unha chea. Entón, supón, se ahora se notan, como decía aí a señora, pois en Pontevedra no ano 2021 pois van a ser todos peregrinos, que vais a notar pola rúa moito. Entón, claro, Pontevedra é unha cidade acolledora, é unha cidade hospitaleira, a ver, Pontevedra é boa vila, non? Que a copla que a define non é mellor, e, por tanto, nós no albergue tratamos de ser esa imaxe, non? De cando chegan os peregrinos a Pontevedra, pero ten que seguir sendo, e para seguir sendo hai que ter a energía privada, e o mellor, que é o que hai que esperar, non? De aquí a lá, a ver que é necesario, porque nós vémolo cada día a pé de camiño, vemos que a xente enfádase cada vez que levo tres etapas e non podo dormir nun albergue, e teño que pagar un hotel, non? Claro, eso vémolo nós ali, porque desafortunadamente non todo o mundo ten unha economía que lle permite unha serie de cousas. Se efectivamente hai esa oferta, nos felices e contentos. Eu nunca, de feito, sempre dicen que o albergue non pode ser competencia da hostelería. Ademais da cuestión do aloxamento, por apurar tempos, no que atinxe precisamente a seguridade e a señalización, sí, que probablemente sexa en algún caso asignatura aínda pendente. Sí. A señalización non tanto, porque sí hai que correxila, pero os peregrinos non se perden, non? É dicir, os peregrinos... Preguntando, chégase a Santiago, neste caso, sí. Hoxe teño no móvil, se traen o camiño. A min preocúpame a seguridade. A seguridade, tanto a seguridade vial, os cruces coa Nacional 550, sí. Bueno, ainda onte non hai máis que sair de Pontevedra por San Caetano, e non hai arcéns, é dicir, os peregrinos tiveron que facer un camiño, un sendeiro a beira da estrada, e non hai desgracias porque os condutores saben que hai peregrinos e paran. Outro día comentábame un señor que tiveron que parar o tráfico porque había un grupo de peregrinos que pasaba pola Ponte de Rons. Claro, eso é que un día pois ven un tolo e leva 6 ou 7 peregrinos. Eso é o que me preocupa. O me preocupa un cruce como o de Cesantes, que chega, o camiño termina na Estrada Nacional. Ou en Caldas, ¿no? Que hai os cruces tamén coa Estrada Nacional. Eso preocúpame, esa é a seguridade que me preocupa, porque un día vai haber unha desgracia e eso supón unha repercusión mundial, porque que atropellen a unha persona non pasa nada, pero que atropellen a un peregrino, automáticamente salen todo o mundo. Eso é unha asignatura pendente. E despois, a outra de seguridade cívica, non? Ciudadana, non é, eu creo que é un camiño seguro. É un camiño seguro porque dos 300.000 peregrinos que chegaron ao ano pasado non hai que reseñar ninguna cuestión importante, porque aí é certo que están a Policía Nacional, a Guardia Civil, as policías locais, Protección Civil, está todo o mundo moi pendente dos movimentos que pode haber. Nós, no albergue, tan pronto temos algún problema, chamamos inmediatamente a Policía Nacional ou a Policía Local e veñen e resolven. Eso dá unha imaxe tamén aos outros de que hai unha certa seguridade. Bueno, evidentemente o risco cero non existe, non é dicir que nunca podemos dicir que mañán non pase calquera cousa, pero que sí sei que desde as forzas do Corpo de Seguridade do Estado, agora mesmo hai un plan da Guardia Civil que presentábamos en Valga tamén sobre a seguridade pois para proteger o camiño, está ben, pero hai que continualo, é dicir, temos que continualo aí. E mellorar, sin dúbida ninguna, a seguridade vial, non? Plantexaba, Anabel, que ten que volver á axenda política o camiño, que ten que mellorar a cooperación entre as institucións de cara precisamente aos grandísimos retos que están marcados para cara ao vindeiro Xacobeo 2021. Dende a experiencia que otorga precisamente ver como medrou todo isto ao longo destes 25 anos, que sensación ten vostede, Víctor Manuel Vázquez Portomeña, de como estamos capacitados para encarar precisamente ese reto de dentro tan só de 3 anos? Encarar o reto da unidade na operación. E de chegar en condicións para atender toda esa chea de xente. Sí.
Ben, eu eso non o vexo difícil, ni muchísimo menos. Sinceramente, creo que a unanimidade na actualidade sona un pouco rara entre as forzas políticas. É a bis rara. Lamentablemente. Na miña etapa, que tiñamos quizá a herencia deso denostado por algúns e aplaudido por outros moitos, entre eles eu, o espírito da transición, ainda éramos capaces de sentarnos nunha mesa a renunciar aos nosos criterios e aceptar os criterios do adversario político, nunca enemigo, senón simplemente adversario. Pero eu creo que iso é posible. Desde logo, é certo, e debíase redactar un plan de seguridade xeral referido a todos os camiños de Santiago. Na miña etapa redactouse respecto do camiño francés, unha colaboración extraordinaria por parte do goberno central, que nos mandou aquí pois, o secretario de Estado e tal, en fin, diseñamos un plan de seguridade ante o temor terrible que asalta a todos os aquí estamos nesta reunión, que nos asalta a todos de que un peregrino sea sacrificado, de que alguén teña un accidente, de algo así, porque esas cousas trascenden e son enormemente disuasorias. Pero eu creo sinceramente, para rematar, que o que hai que facer é, efectivamente, unificar criterios. Segundo lugar, dentro dun plan. Terceiro lugar, seguir promocionando o camiño, porque o camiño non agotou, ni muchísimo menos, todas as súas virtualidades económicas, sociales, culturales, etc. En terceiro lugar, que agora hai facilidades tremendas que non había na miña etapa. Na miña etapa, os medios informáticos, en fin, redes sociais, eran algo incipiente e absolutamente ineficaz. Escribíamos a máquina, Víctor. E ineficaz. Bueno, escribíamos a máquina. Pero, escoítame, por eso, de aí viñan as expresiones. Sí, estamos en tempo, sí, dalle. Que sí. Se me interrumpes... No. Se me interrumpes, interrumpo meu. No. Concluyo dicindo que felicito aquí ao presidente e felicito a todos os munícipes aquí pola súa interés neste respecto deste camiño, e me parece a min que as cousas están en boas mans. Por lo tanto, adiante, é que esas esperanzas de 140.000 peregrinos se cumplen. Agardemos que sexa así. Unha última cuestión, porque quedan exactamente 4 minutos e medio para que rematemos o programa. Se quedaban 4 minutos e medio, engañácheme. Non. Que iba a dicir cousa importante. Adelante, pois non se quede con ela. Diga. Ni hablar. Non, que sí, que diga, que temos que rematar. Renuncio a mesma. Que non, Víctor, dalle. Parece que hai unanimidade en que pode continuar. Sí, claro, remata, Víctor, por favor, que era eso, 4 minutos. En relación co que decían anteriormente, porque creo que é importante que afonda na importancia do que hoxe en día é internet, as redes sociales, a CIX e demais, dende a Diputación estamos traballando nun proxecto europeo que é o de Conectar Europa. E iso é tratar de facilitar a todos os concellos da provincia pois que haya wifi gratis en todos o que son os espacios públicos. Eu entendo que iso é importantísimo porque garante tamén un elemento que garante tamén a seguridade, porque non é o mesmo estar conectado que non estalo, e ao final a través deste elemento tan importante que temos hoxe en día, que son as novas tecnoloxías, bueno, pois vamos a ir garantindo e mellorando tamén a seguridade. E respecto do que é a competencia da Diputación nas vías provinciais, tamén hai proxectos moi avanzados para ir mellorando precisamente esa inseguridade viaria que pode haber nalgún punto. Eu creo que o Deputado de Mobilidade en poucos días, en poucas datas, xa fará e falará públicamente de algún proxecto para mellorar algún deses puntos que afectan as vías provinciais. Eu espero e desexo que esa necesidade que os concellos de todos os colores políticos nos demandan nesa mesa do camiño, tratar de trasladarllas a Fomento, e que a partir de aí esa sensibilidade tamén sea posible por parte da institución e se podan tamén solventar esas dificultades que hai a nivel de seguridade viaria no que son as carreteras de outra titularidade. Falan vostedes de seguridade no camiño para os transeúntes, para os que realizan a pé ou en outros medios de comunicación ou locomoción ese camiño, pero non podemos esquecer que ademais no 2021 teremos, agardemos que sexa así, vou tocar madeira, o AVE, que vai introducir, evidentemente, outro enfoque en torno a isto. Supoño que por aí temos unha tarefa pendente en canto a acentuar todavía máis, si cabe, a promoción precisamente pendente, non, Tino? Sí, sin duda. É dicir que nós temos o camiño portugués unha das
cousas que ten e por que ten tanta xente, precisamente por a súa comunicación internacional. É dicir, temos os aeroportos de Porto e de Lisboa e de Vigo, e logo para rematar o de Santiago, e despois, e iso fai que moitos peregrinos de alén do Atlántico poidan vir directamente ao Porto, non digamos xa os de Europa que veñen low cost ao Porto, e xa salen do aeroporto e póñense a camiñar, non? É dicir, que iso é unha ventaxa moi grande que ten o camiño portugués. Se en riba aplicamos o AVE, iso vai facilitar que moita máis mobilidade de xente para que veñan os peregrinos e poden empezar o camiño sin ninguna dificultad. Iso é unha das grandes posibilidades que ten o camiño e que, sin dúbida, vai a incrementar o número de peregrinos. Nas últimas quendas de intervencións, José María e Anabel, e rematamos. Ben, eu continuando co que comentara antes, no sentido de o entendemento entre os organismos oficiales, non creo que é indispensable. É dicir, a min pareceme ben as ideas individuales de cada organismo, pero creo que é de suma importancia que as decisións se tomen conxuntamente, non dar paus de cego, ou aínda que non sexan paus de cego, non é unha forma de expresarme correcta, non, sino que todo é positivo, pero que as decisións se tomen conxuntamente co fin de sumar no lado positivo, é dicir, que as decisións que se tomen que sexan coordinadas de forma que suma, non? Eu, ademais dos camiños, das carreteras estas nacionales, diría que en mobilidade tamén se estudiase a posibilidade de, con ese despois dese entendemento e desa reunión cos outros organismos, tamén se hai a posibilidade que aportasen algo para eses camiños, non? Hai zonas, eu recordo no 2004 un obradoiro de emprego que tuvemos e foi única e exclusivamente para acondicionar o camiño. E aí, pois, nunha área de descanso, pois, acondicionamos unhas zonas onde ali, como é xusto no río Valga, pois ali paran todos e ali... Estamos no límite do tempo, así que, por favor, Anabel, brevísimo e rematamos, por favor. Pois eu acabo co que dicía antes, o gallá nesa xenda política entre o camiño, o gallá todas as administracións poidamos confluir para que no 2021 celebremos o AVE e celebremos a chegada masiva de peregrinos e peregrinas. O gallá. Non sei se habería que inventar un novo peregrín, é a dúbida que me queda. Que pensa vostede? Que di vostede? Habería que inventar un novo peregrín? Lamento non haber traído unha insignia hoxe do peregrín. Que houbera sido un motivo de promoción, unha ocasión de promoción, máis que motivo. Pero habería que inventalo de novo? Eu creo, sinceramente, que un evento, un forte evento, do peso específico ten isto, o Xacobeo en general, que se repite, con esa cadencia de 6, 5, 6, 11 anos, pois necesitaba algo, unha insignia que o identificara. É dicir, isto teñeno todos os eventos desta índole, polo tanto, este que o tiña, excusaronlle sacrificar a meu criterio. Aí queda esa última referencia de Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, que foi un dos invitados hoxe xunto a Tino Lores, Anabel Gulías, José María Bello e Monse Magallanes neste faladoiro que foi hoy precisamente Contrastes, o fío dos 25 anos do Camiño Portugués e do Peregrín. Ata a vindeira semana. Boas noites.